Bos días, damos comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación para o día de hoxe, 22 de diciembre de 2025. Comezamos entón cos puntos do día. Primeiro, proposta de aprobación se procede do borrador da ata da sesión anterior. Intervencións? Eu vou retirar. Sí. Ben, Sí. Nós imos a votar a abstención, xa que hai erros na transcripción do vídeo do pleno. Os erros existen especialmente no apartado de erros e preguntas. Non sei se alguén se deu conta dos erros, pero nas transcripcións das miñas preguntas e tamén nas respostas existe algunha equivocación. E a hora de citar quen interviño é tamén no que se dixo. Por lo tanto, solicito que se revise a transcripción feita e que se corrixan os erros. Evidentemente, nos imos a votar a favor dunha sesión plenaria que non se asusta á realidade. Eu vou votar a abstención. Teresa. Bueno, coincido neste caso, pero coincido coa intervención do concelleiro Francisco Martínez, pero bueno, sobre todo unha resaltar un apartado que hai, que é de robos e preguntas, onde hai unha frase que fala da obsesión cos arquitectos feitas por min cara ao concelleiro Francisco Martínez, e que na ata aparece como a frase que é dele. Entón, bueno, eu tamén me vou a este, porque tampouco non estou moito de acordo ca intervención do señor acusando o señor Francisco Martínez, acusándonos de varias cousas. Non aceptamos eso, incluso nomeando a nosa portavoz nacional e o noso diputado da Costa da Morte con falsedades e que non, o sea, non acepto, senón sería ratificar o que ele dixo. Pero non son falsedades, o que eu dixo. Falsedades mellor para... Quero que conste en ata de hoxe, quero que conste en ata de hoxe que non estamos de acordo con as acusacións que se nos dixo no BNG. Vale? Ok, procedemos entón a votar a favor. Abstencións. Queda aprobado. Segundo punto, a favor. Ditame sobre proposta de aprobación para participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal. Plan Único de Concellos Plus Adicional 1/2026 da Diputación Provincial da Coruña para o financiamento dos gastos sociais extraordinarios. Bueno, pois isto é traese a pleno o poso social. Si queredes leo a proposta, procedo a ler así. Proposta de aprobación para participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios da competencia municipal, Plan Único de Concellos, Plus Adicional 1/2026 da Diputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios. 1. Participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos da Diputación Provincial da Coruña para o financiamento de gastos sociais extraordinarios, aceptar a totalidade das súas bases e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos gastos sociais, segundo se indica a continuación. A achega provincial asignada do posto adicional /2026 45.141,47 euros. A gastos correntes irían 43.141,47 e a investimentos tipoloxía I irían 2.000 euros. O total solicitado serían 45.141,47, que é o que nos corresponde. Segundo, comprometerse a facer constar a colaboración da Diputación da Coruña en toda a información impresa, informática ou audiovisual que fagan das actividades ou investimentos subvencionados, así como no seu caso na súa página web e ou redes sociais. E 3. Facultar expresamente a alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Isto é o resumen do POS social 2026. Asignamos unha cantidade que dixen de 45.141,47
47 euros, 2.000 euros van a investimentos e 43.141,47 vai a gasto corrente. Intervencións? Non? Votamos entón a favor. Todos a favor. Sí. Queda aprobado entón. Punto 3. Ditame sobre a proposta de aprobación da normativa de uso de medios electrónicos do Concello de Fisterra. Bueno, este é outro da normativa que nos exixe a Diputación, é outro dos que hai que aprobar para conseguir a certificación no Esquema Nacional de Seguridade. Se queredes intervir, é un requisito que hai que sacar adiante. Votamos a favor. Unanimidade. Punto 4. Ditame sobre a proposta de aprobación do proxecto de mellora do firme en Sardiñeiro. Vale, isto é os técnicos de Diputación consideran que había que corregir o proxecto presentado o 29 de xaneiro de 2024. Entón, bueno, simplemente era unha corrección simple, pero como é un modificado, pues ten que volver a ir a pleno para a súa aprobación. Entón, bueno, se tedes turno de intervencións. Sí. Bueno, aclarar para quen pode ir este pleno que este proxecto de titulase Mellora do firme en Sardiñeiro, pero recolle tamén a mellora do pavimento de París hasta o Concello de Cee. Bueno, nós vamos a votar a favor, trátase dunha obra programada por nós, incluída no POS que nos tocou presentar, do 24, vamos a votar a favor. Eu vou entrevistar, sí, claro. Bueno, que decir desto? É vergonzoso que haxe que estar así pleno tras pleno como consecuencia de non contar con arquitecto funcionario de carreira. E a situación que temos, e por desgraza, de momento, así seguirá. Xa no seu día advertín que, cando se tomou a decisión de modificar o proxecto da mellora do firme da vía que conecta o lugar de Padrís co municipio de Cee, estaba claro que intentar meter dúas obras con características totalmente diferentes nun mismo proxecto iba a provocar o que acabou sucedendo. Mal elaborado polo mismo arquitecto que elaborou múltiplos proxectos e todos deles mal. Decían algúns e algunhas que este arquitecto era el Novamás. Esperamos que polo menos si teña o título oficial para poder exercer como arquitecto e redactar proxectos de obra, xa que despois de todo esta desfeita con múltiplos proxectos eu xa non sei o que pensar. E xa sabemos que agora o de inventarse titulacións está de moda. En fin, despois de anos e anos, este tramo de vial no núcleo de Padrís segue desfeito e así seguirá durante varios meses. Como mínimo, o mellor máis fácil é falar co Concello de Cee para ver se eles nos poden facer isto. Por certo, o acceso aos aparcamentos da praia de Sardiñeiro, o mesmo, xa que forma parte do mesmo proxecto. Agora, nin se pode facer a obra de Padrís, nin tampouco a de Sardiñeiro. Cousas de algúns que pensaban que sabían de todo e ao final o único que sabían era mentir. Repito unha vez máis, o que pasa neste Concello é algo increíble. Esta situación non cambiará hasta que se acabe coa mafia que hai aquí. Nos imos a externos, ao igual que os veciños, seguiremos esperando a que se poidan desenvolver estas obras. Vale, Podo tomar a palabra? vamos, sí, despois volvemos.
Nada, nós xa se nos informou na xunta informativa, esta é o resto das obras e bueno, como xa dicían, pois son obras que xa estaban proxetadas, que tuveron aportacións de casi todos os grupos, entón nós vamos a aprobarla. Sí. Bueno, que me sorprende que vostede como mandatario do Concello e como presidente desta mesa, deste plenario, deixe que nos insulten a todos e quede tan pancho. Non me podo explicar esta actuación súa, acaban de chamarnos esta mafia a todos, non sei se usted é cómplice, a vos non vos dades por aludidos. Eu creo que o que eu entendí foi claro. A mafia que había neste concello. Dase por aludida, mellor, será por aludida porque... Eu non me do por aludida. Será mafiosa, non sei. Eu non me do por aludida. Simplemente que hai palabras e hai formas que non se deben aceptar cando... Eu son unha concelleira que está aquí e pedín educadamente o turno de palabras sen insultar a nadie, porque non creo que faga falta insultar a nadie gratuitamente. E iso yo digo a usted, que é o que leva a mesa. Pero estou en un sitio donde se está insultando a xente. E non admito isto. E polo, al menos, quero deixar constancia de que non son formas para falar así non feito. Eu considero que a presencia da mesa considero que non se insultou a ninguén, simplemente expresouse dunha forma que ao mellor non é a máis adecuada, para mí sí, é a máis adecuada, correcta. non insultei Pero a nadie. por eso, como hai unha libertade de expresión que tamén está aí presente, pois entón, bueno, é o que se considera. De todas formas, vamos ao importante que é aprobar esta obra, que é importante para os veciños, e o resto creo que pasa a segundo plano. Vamos a votar entón. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada. Punto 5. Ditame sobre a proposta de aprobación do proxecto para a reforma da planta -3 da Casa Consistorial de Fisterra, modificado 02. Igualmente, tamén Diputación e os técnicos consideraron que había que corrixir o proxecto. Eran o tema dos precios unitarios, simplemente transcribilos, e entón, bueno, pois é que igualmente traer ao pleno para a súa aprobación. Algún turno de palabras? Turno de intervención, perdón. Por orden. Bueno, é igual que a obra anterior, tratase de unha obra nosa, programada polo goberno que presidí, e vamos a votar a favor para que se poda realizar canto antes. Bueno, aquí temos outro proxecto máis. Volvese a repetir a mesma historia. Este proxecto, pola redacción e maquetación, parece que non o elaborou o arquitecto Botán, xa que está redactado e maquetado dun xeito distinto a todos os demais que elaborou. Que non son precisamente poucos, iso sí, está firmado por ele. Que máis dá? O tema é que este arquitecto facture e logo xa todos os veciños se poden imaginar como montan a festa. O arquitecto xa cobrou, pero a nosa policía local segue sen contar con espacio de traballo decente. Veremos se cando se chega a facer esta obra aínda temos policía local. Ao mellor para aquela, cando se faga a obra, se nin policía local temos. O mesmo que no punto anterior nos imos absternos, e ao igual que a policía local e os veciños seguiremos esperando. Procedemos entón a votar. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado. Punto número 6. Ditame sobre a proposta de aprobación do proxecto da renovación do pavimento e mellora do saneamento na rúa Alcalde Fernández. Igualmente, estamos no mesmo caso. Proxecto do POS deste ano 2025 consideran os técnicos de Diputación que hai que corrixir unhas cousas, están corrixidas, hai que someter a votación plenaria.
reitero o dito, é unha obra nosa e votaremos a favor da modificación. Bueno, outro proxecto máis para a colección particular do Sr. Alfonso Botana. Outra desgracia máis para o municipio de Fisterra e os seus vecinos. As cousas non se fixeron ben e seguen sen facerse ben. E por iso estamos na situación que estamos. Bueno, vos decide que a culpa é dos técnicos da Diputación, decide que lle teñen manía ao señor Botana ou que non teñen nin idea. Calquera cousa, que máis dá. Bueno, poder decir que a culpa teño desto é miña, que denunciei que se contrataba ilegalmente a este e a outros arquitectos, en fin, un auténtico escándalo. O mesmo que nos dos puntos anteriores nós imos absternos, e ao igual que os vecinos seguiremos esperando a que se poidan executar estas obras. Procedemos entón a votar. Votos a favor? Abstencións? Aprobado. Punto número 7. Ditame sobre a proposta de aprobación de solicitude de subvención nominativa da Diputación Provincial da Coruña para a actuación mellora da capa da rodadura do vial Reta de Anchoa e Arme de Xuxo. Bueno, aquí vou a ler o asunto. Ante a necesidade de levar a cabo as obras denominadas mellora da capa da rodadura do vial Reta de Anchoa e Arme de Xuxo, consistentes na mellora da capa da rodadura do vial municipal denominado Reta de Anchoa ao lugar de Arme de Xuxo, situado no termo municipal de Fisterra. Trátase dunha actuación de mantemento e mellora sobre un vial existente na que non se modifican os pendientes do trazado nin a xeometría actual da calzada, limitándose a intervención a execución dunha nova capa de aglomerado asfáltico en quente sobre o firme deteriorado, mantendo as súas características estruturais e funcionais, ante o cal se fai necesario dirixirse a Excelentísima Diputación Provincial da Coruña e solicitar unha subvención nominativa para esta actuación. Visto o documento de proxecto básico de execución da mellora da capa de rodadura do vial Reta de Anchoa e Arme de Xuxo con importe de orzamento de execución por contrata de 99.552,24 euros asignado por Carlos González García, arquitecto técnico, en data de 10 de decembro de 2025. Vista a solicitude de data de 10 de novembro de 2025, pola que se comunica a solicitude da Diputación Provincial da Coruña da concesión de subvención nominativa polo importe do 80% da actuación proxectada, por todo isto propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o proxecto básico de execución de mellora da capa da rodadura do vial Reta de Anchoa e Arme de Xuxo con un importe de orzamento de execución por contrata de 99.552,24 euros. Segundo, solicitar á Diputación Provincial de A Coruña unha subvención nominativa para a actuación mellora da capa da rodadura do vial Reta de Anchoa e Arme de Xuxo, atendendo ao proxecto básico e de execución, redactado polo arquitecto técnico Carlos González García, con un importe de 79.641,79 euros, o que comporta unha porcentaxe do 80% da totalidade da actuación. Terceiro, aprobar o interés provincial desta actuación no senso no que se indica na memoria do proxecto básico de execución. Cuarto, unha vez concedida a subvención, o Concello comprométese a aprobar unha modificación orzamentaria polo importe correspondente ao 20% que representa a aportación municipal. Punto quinto, notificar os efectos oportunos este acordo a Diputación Provincial da Coruña. Bueno, pois isto é un proxecto que se enmarca dentro dunha subvención nominativa que se solicitou á Diputación da Coruña e consideramos neste grupo que hai que, bueno, pois, que é un proxecto que fai falta, que é unha estrada de moito tránsito diario, que comunica e vertebra, digamos, o máis urbano co rural do noso concello, e, bueno, como ben sabedes, ten unha falta de reparación, e para isto o concello aporta o 80% e o 20% restante, perdón, a Diputación o 80% e o 20% restante é o que aporta ao concello. Entón, bueno, non sei se tedes turnos de intervencións. Sí? Bueno, en canto a este punto, pola nosa parte, da Alternativa dos Vecinos de Fisterra, cabe dicir que no Concello existe un proxecto para a mellora vial e execución de senda peonil para o tramo de San Salvador, redactado no ano 2024, baixo o noso encargo, polo enxeñeiro fisterrán de Camiños, Canais e Portos, Jesús Oroña.
Trátase dun proxecto máis adecuado aos usos desta vía que recolle, ademais da mellora do pavimento da vía, unha senda peonil. Pensamos que o actual goberno descoñece a existencia deste proxecto, xa que de outra maneira non se entende que se únicamente querían mellorar só o pavimento, non aproveitaran este proxecto modificando, abaratando deste xeito os costes de elaboración do proxecto. Supoñemos que descoñecen este proxecto, así como outros que deixamos preparados no Concello por falta de interés, dando por sentado que non sei o que deron por sentado. Pero conviría que falaran co personal que traballa no Concello para mirar que proxecto, con que proxecto se contou e se pagaron, que os pagamos todos os fisterráns e fisterranas. A mí pareceme que merecía, aparte que é un enxeñeiro do Concello, un veciño noso que fixo o proxecto, non porque fora veciño, sino pola súa valía como enxeñeiro de camiños, canais e portos. Ainda así, non queremos obstaculizar, absterémonos, porque o proxecto, se así o considerades vos, nos vamos a absternos por considerar máis adecuado o noso, que xa estaba no Concello e pagado e que, bueno, o noso voto será abstención. No, o tema da senda peonil tamén o contemplamos para meterlo dentro, pero, bueno, aquí era que isto iba a se demorar moito no tempo porque non hai accesión dos terrenos dos vecinos. Entón, era algo que iba a se demorar moito e íbamos a ter que estar ca estrada nestas condicións, e entón, bueno, isto temos previsto para unha seguinte fase. Pero refírome á súa falta de previsión en canto que contades con un proxecto que non supoño que non saberíades que existía e que fixéramos nós dun profesional fisterrán que supoño que non habería inconveniente ningún en que o modificara abaratando considerablemente o coste do proxecto. Vale, máis intervencións? Nós, lógicamente, vamos a votar a favor. A actuación é máis que necesaria, pero sí que votamos en falta tamén o tema das beiras rúas. Entón, bueno, acabo de comentar que se vai a traballar nese sentido, entón, bueno, decidir eso. Sí, eso que comentaba antes. Isto tamén o contemplamos para engadilo, porque sí que é certo que a parte transita unha parte do camiño, pero había que conseguir as cesións dos terreos e non é algo así máis ou menos inmediato, non? Sino que hai que traballar, sobre todo, bueno, porque fai falta abarcar terreo, digamos, privado. Entón, bueno, pois temos contemplado e vamos a seguir traballando sobre eso para dotar tamén de seguridade aos peatóns. Bueno, para non ser repetitiva, coincidimos cos portavoces dos outros grupos. Eu xa che falara tamén da senda peonil cando me informaste desta obra. Era un proxecto tamén, unha idea que tiñamos nós tamén, e necesaria, pero, bueno, no Concello fan falta moitas obras, son todas necesarias, e, por lo tanto, esta tamén, e, bueno, se se vai a seguir traballando nese sentido para dotada dunha senda peonil, pois mellor que mellor. Nos votaremos a favor de que se solicite esta subvención nominativa á Deputación Provincial para que se poidan desenvolver as obras de mellora no firme deste vial da Anchoa a Medexuxo. A Deputación debería de conceder esta subvención ao Concello de Fisterra, xa que somos un dos 3 concellos da provincia que non temos ningunha estrada de titularidade provincial e, polo tanto, sufrimos un perjuicio con respecto aos demais concellos que si teñen estradas provinciais. Por lo tanto, aquí a Deputación non nos estaría a regalar nada, xa que como non existen estradas provinciais, tampouco invirte un solo euro nesta materia no noso concello. Non nos estaría a dar nada que non nos pertenece. No seu día, cando eu estuve no goberno,
presentamos e tratamos coa Deputación un proxecto moito máis ambicioso neste sentido, un proxecto de construcción dunha senda peonil na carretera de Rostro desde a Cacheira hasta Badrís. A Deputación financiaría este proxecto con motivo do que expuxen anteriormente. Había que desenvolverlo en 2 ou 3 fases, pero sería financiado por un plan creado especificamente para os 3 concellos da provincia que non temos estadas provinciais. Logo xa foi cando eu fui expulsado do goberno por denunciar a corrupción e xa non sei o que foi isto. Supoño que este proxecto perdeuse ao igual que o título de licenciada en Direito da señora Aurea Domínguez, como se perdeu tamén a RPT, e bueno, a ver se un día aparece todo isto xunto, xa se unha vez. Pero vamos a, como dixen, vamos a votar a favor. Procedemos entón a votar. Por alusións, penso que non entendo que se recolla por parte, non podo entender. Exijo ou solicito, que non estou en condición de exigir nada, solicito que aquí este pleno se manifeste en contra deste bulo que está creando este personaje sobre a miña licenciatura. Exijo... Pero pode desmentir ti, enseña a licencia... Enseña... A mí se me digo, oye, mira que ti eres cirujano, pois eu, oye, mira, estades confundidos. E se che digo, mira que ti eres unha muller, que faz? Enseñas a cirujano? Que non, eles me enteran. Ai, dirás que non. Eu digo, si, son unha muller, son travesti, non sei. Pero eu xa estou dicindo, creo que se está desviando. Si, esa está. É increíble. Creo que se está desviando. Solicito unha manifestación deste pleno en contra de bulos que determinados persoeiros por favor, queren implantar. Por favor, toma mando a presidencia da mesa. Estamos desviándonos do que é o punto, do que é o importante. Non creo que aos vecinos lle importe en demasía o tema que tanto uns como outros estades referindo. Aquí estamos no punto 7, que é para aprobar esta solicitud que se fai a Diputación para a aprobación desta mellora. Vamos a ceñirnos ao tema e, unha vez rematadas as intervencións, vamos a proceder á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado. Punto 8. Ditame sobre a proposta de aprobación da segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, adicional 4/2025, segunda fase do POS adicional 4/2025. Paso entón a ler a proposta da alcaldía. Esta alcaldía propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo: participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS adicional 4/2025, da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asignada ao financiamento dos investimentos financieramente sostibles que se indican a continuación. Denominación: Parque Infantil Fisterra, 105.612,87 euros. Suministro equipamento Parques Infantís Igrexa San Roque, 18.283,10 euros. Total: 123.895,97 euros. Aprobar os proxectos das obras ou os pregos das suministracións que se relacionan nesta tabla. Segundo, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos carreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. 3. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos incluídos na anualidade 2025, se a houbera. 4. Solicitar á Diputación Provincial da Coruña a delegación deste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. 5. Declara que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e, no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións,
achegues ao detalle cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. 6. Autorizarse a Diputación Provincial da Coruña a obter a certificación da Axencia Estatal de Administración Tributaria de Tresorería e Seguridade Social na que se acredite que o Concello está ao corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E 7. Facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Bueno, isto forma parte do Post Plus adicional 4/2025 e o que este grupo de goberno propón sexa unha parte para a creación dun novo parque infantil. Creemos que é necesario xa que os que temos no núcleo están un pouco afastados, sobre todo para cando hai fora da época estival, fora da época na que hai as condicións climatolóxicas son máis favorables, pois que podan ir a disfrutar os nenos, non? O parque de San Roque máis o parque da Iglesia están afastados e creemos que a parte é unha demanda que haxa un parque infantil situado no que é o núcleo. Por outro lado, visto como están a actual situación na que nos encontramos os parques infantís, tanto da Igrexa, sobre todo, pero tamén o de San Roque, pois hai contemplado unha partida de 18.283 euros para reparar estes elementos, estrutura destes parques. Entón, visto que se vos presentou tamén ao resto dos membros da corporación o proxecto, a ver se turno de intervencións para poder debatir o asunto. Gracias. En canto a este proxecto, nos en primeiro lugar manifestamos que nos parece acertado o destino do importe desta fase do POS para a consecución dun parque infantil dentro do núcleo urbano de Fisterra, xa que os outros dous parques están un pouco alonxados, sobre todo para o seu disfrute no tempo de inverno. Pero, con todo isto, a Praza do Concello non nos parece a ubicación máis idónea para a súa instalación, máxime tendo en conta que na mesma praza estará situada en breve as dependencias da Policía Local e ao mesmo tempo continúa sendo espazo de entrada de vehículos para aqueles usuarios do centro médico con dificultades de mobilidade que se achegan en vehículo para acceder ao centro de saúde a través do ascensor da Casa do Concello. Pensamos que non habería franxa ninguna de seguridade entre o parque e a zona de acceso a estes vehículos. Queremos manifestar isto. Seguidamente, queremos poñer tamén de manifesto que o anterior equipo de goberno presentou ante a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, ante o GDR, a solicitude dunha axuda para a restauración do muro da Praza do Concello e da pérgola existente, formada por perfiles metálicos, como todos vemos, en mal estado de conservación pola corrosión dos seus elementos. Esta actuación ascendeu o importe de 30.891,24 euros e foi solicitada en maio a axuda a Agadir. Agadir vinculou a inclusión desta actuación no seu programa de axudas, vinculando a autorización de patrimonio. No momento que deixamos o goberno, o patrimonio autorizaba, dictaminou favorablemente a esta actuación. No proxecto do parque vemos que se actuará tamén na pérgola. A parte tamén vimos que se fixo un mural o mural do Gal no muro. Entón, que pasou ca actuación incluída no GDR e para cal había esta axuda que foi presupostada en 30.891 euros. A parte deso, estaríamos dicindo que para esta actuación non se recibiu ninguna outra axuda, co cal ou rechazaría esta ou tería que modificar polo que se respecta á pérgola, porque no muro non se vai a facer actuación, pero a pérgola sí que se vai a restaurar. E isto estaba incluído nesta actuación subvencionada polo GDR. Non sei aquí que tenes. Por puntos, porque tocaste dous puntos. O primeiro deles é o tema das dependencias da Policía Local e o acceso de vehículos. Está contemplado, o Parque do Abollado ten todo
os condicionantes para ter seguridade, non influye no que é a franxa tanto da futura policía local como do acceso ao ascensor para o centro clínico. Entón, iso todo está, digamos, xa pensado, non? E no tocante a outro tema que dixestes, pois o GDR rechazou conceder a axuda porque foi o último dos 12 proxectos, foi o último en puntuación. É dicir, era unha subvención, unha axuda do GDR ao cal se presenta un proxecto que tenta un pouco, digamos, atractivo e adaptase tan pouco ás bases reguladoras do que era o proxecto que ten a última puntuación. Entón, pois, evidentemente non a concederon. Bueno, a solicitude desta actuación foi falada con eles e se viu que encadraba dentro dos seus parámetros, se non houberase solicitado outra cousa. Eles vincularon, al menos había unha resolución. Bueno, non sei se... Reitero, foi a última. Na que pedían a autorización de patrimonio, e patrimonio dictaminou favorablemente. Pois foi a última do ranking dos 12, foi a última a actuación que se contemplaba en Fisterra. Por lo tanto, evidentemente, pois non a conceder. Moi ben. Bueno, sobre o da franxa de seguridade, é certo que se se quere poñer aí non hai ninguna outra maneira de facelo, non hai que facelo así, sen franxa de seguridade, tampouco será moitísimo o acceso de vehículo que entre, pero bueno, non deixa de ser un perigo. Non obstante, dada a necesidade que existe de ter un parque urbano, o noso voto vai a ser favorable. No, reitero, o tema da franxa de seguridade está contemplado todo no proxecto, non é verdade, evidentemente non se vai facer nada sen franxa de seguridade, sen garantir a seguridade duns, sen a accesibilidade dos outros, está todo contemplado, non ten moito sentido eso, pero bueno. Nós coincidimos, bueno, que sí que é necesaria unha intervención deste tipo, un parque máis céntrico, porque os que hai, como ben dís, están un pouco alejados, pero sí que tamén coincidimos con unha alternativa que a ubicación, neste caso, non é a máis idónea. Pero, bueno, os prazos son os que son, temos hasta o 31 de diciembre, non? Para este, si, para Sí. este... Reconozco que tamén encontrar outra ubicación céntrica non é fácil, non hai moitas. Nada, nós vamos a votar a favor. Bueno, desta obra xa tiña unha información telefónica por parte do alcalde en outubro, e xa daquela xa me parecido boa idea, ainda que nós lle déramos algunha máis. O normal é que informar presencialmente con todos os grupos. Eu non estaba, pero non sei se o fixo ou non. Digo porque cando non se ten os apoios e se houver a minoría, sería o correcto, non? Por lo menos para dar aportacións, no da localización, ou, etc. E polo que se informou na xunta informativa, máis na documentación recibida, pois que non foi así, ou sea, presentase o proxecto como feitos consumados. Como dicía, pois arriscanse a non ter os apoios necesarios, que non saíra adiante, que se perdera a subvención, que, por certo, como estamos falando, remata o 30 de decembro. O BNG está disposto a que non pase isto de que Fisterra quede sin unhas melloras nos parques de San Roque, máis o da Igrexa, porque tamén hai unha partida que vai para o arranxo, e ademais que haxa un novo parque urbano tan demandado, sobre todo para familias con crianzas
que non teñen un espazo cercano das súas vivendas e que teñan que coller o coche para ir, neste caso, ao mellor de San Roque ou aquel para ter un tempo de lecer e de esparcimento, non? Bueno, para a nosa rapazada de Fisterra, sempre foi unha prioridade que tivo que honrar convosco durante anos para facer a escola infantil, tan valorada hoxe na nosa vila. Entón, bueno, despois de facer estes días un traballo de campo no que informamos do proxecto e a localización, pois chegamos á conclusión que con 9 familias estivemos falando, presentamos o proxecto, falamos e tal, familias que teñen de 0 a 9 anos fillos, casi todos con 2 fillos, e, bueno, estas familias, por certo, que son moi exigentes, o cal parece moi ben e propoñen o coberto do parque, sobre todo para o inverno, non? Que, bueno, iso tamén se pode traballar e facelo no futuro, porque tamén xa falei co alcalde, que, bueno, iso sería un proxecto. Pero, bueno, o proxecto, ao mellor, o que ten o BNG, que xa te comentei, era outra cousa, moito máis aproveitable, moito máis cara, pero quero dicir que ao mellor o parque en sí, que sí que se pode, solamente o espacio ese, ao mellor podese mirar en outro momento. Por iso, bueno, vexo que sería viable, é seguro porque non hai carretera de acceso viario, de coches ou de aparcamento, o espacio está ben delimitado co vallado que sole ter os parques infantís, deixan un espazo para outros servicios, como a entrada ao concello, o ascensor, etc. O sea, de feito, a entrada ao parque está situado para que non interceda e se entorpece entre si o resto dos servicios. Por lo tanto, o noso voto vai ser favorable. Bueno, todas as propostas de obras e de mellores que se presentan son necesarias, xa que Fisterra, por desgracia, está prácticamente todo por facer. Logo, a verdade que, tal e como xa acabamos de ver, a maioría de proxectos que se presentan a diferentes fases do plan de obras e servicios da Diputación aí quedan estancados durante anos e anos sin que se ejecuten. Preséntanse os proxectos, apróbanse en pleno, pero despois empeza o baile de modificados e demais, e así estamos durante anos e anos. Agora ben, o que se deben é de presentar proxectos serios e rigurosos, priorizando aquelas necesidades que son máis urgentes. Podemos poñer como exemplo a rede de saneamento ou de abastecemento das que carecen algúns núcleos de población que, ademais, estes son servicios básicos. Nós non estamos en contra de que se fagan parques infantís, ni moito menos, ao contrario, pero o que non se pode é pretender facer un parque infantil na praza do Concello, xa que para nós non é o sitio adecuado para construir un parque infantil. O edificio do Concello onde se sitúa a administración local, este edificio é un lugar de traballo, non é unha zona de ocio. Ademais, agora na planta 3 situaríase a policía local, e non ten ningún sentido plantar diante un parque infantil con columpios, tobogáns e demais. Só vos faltou poñer no proxecto un tubo desde o descanso do centro de salud hasta abaixo para que os pacientes se pudieran lanzar por ele. A falta do centro de salud accesible, pois podedes instalar un tobogán que se conecte co parque que pretende desenvolver na Praza do Concello. Eu non sei se isto foi idea do concelleiro do urbanismo, José Manuel Traba, se foi idea túa, Luís, ou do arquitecto que tedes contratado ilegalmente, o arquitecto concelleiro do BNG de Zas. Non sei de quen foi a idea, pero o que si sei é que se trata dunha idea ridícula e totalmente descabellada. Que se invirta en arreglar os parques infantís que temos no municipio parece pertinente, xa que o do campo da iglesia e o de San Roque teñen moita falta, pero que se pretende invertir máis de 100.000 euros
nun mini parque situado nun sitio que non é para nada o adecuado, como dixen, pois non me parece serio nin prudente. Penso que a isto hai que darle unha volta para logo ver de cambiar este proxecto por outros máis viables e factibles. Nós imos a absternos porque entendemos que o POS debe aprobarse para que non corre riscos de perder ese dinheiro. Vale, procedemos entón a votar. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobado entón. Rematados os puntos do día, levántase a sesión. Casi nos vemos, ¿no? Os días.